Ola, que tal? Ben, pois vamos con outra serie das que doblamos aquí para vós en Vigo, en Galicia en xeral, para as plataformas e para que saibades que hai cousas feitas en galego e que podedes ver en galego nas diferentes plataformas, tanto sexa Netflix como Amazon Prime, HBO creo que ten algo por aí tamén. A seguinte é unha moi interesante, sobre todo para a xente que é moi fan desta serie, que é The Last Airbender, Avatar, a lenda de Aang. Unha serie bastante de culto para a xente que lle gusta. Bueno, fixemos a primeira tempada, a ver se chega unha segunda por aí, oxalá. Xa sabedes, dadelle o botón de galego, entrade na configuración, tanto de Netflix como de Amazon Prime ou de HBO, do que sexa, dadelle o botón do audio en galego, tamén se queredes os subtítulos, que tamén están, xa nos podedes escoitar, xa tedes as nosas voces aí para poder disfrutar do noso traballo, que o facemos o máis humildemente posible. Avatar, a lenda de Aang, unha tempada, de momento, a ver se chega máis, está en Netflix, feita en Cinema Iberolusa, teño aquí a chuleta, grazas a dobraxe.com, a Uxío Couto Carballido, por todos os datos que vai recopilando, botadelle unha visitiña que está moi ben. A adaptación musical foi de Antía Álvarez, o axuste a dirección dun servidor, as mesturas de Jorge Cao, a traducción de Madalena Sánchez, o equipo habitual de produción de Cinema Iberolusa, Paula e Jesi. Curiosamente, vou vos dar así uns pequenos datos, pois o protagonista Aang fixo Leo Castro.